sencilla, pero sino que estemos todos, pero por si acaso son Fajardos, son comunistas, son Concello de Pesca de Águilas no Parlamento Galego, son de García de Arousa, e son unha persoa que neste momento ten o grande reto de Águilas de defender un dos sectores máis atacados polas políticas do Partido Popular. Pero como estou en Cangas, e ademais de ser o que dixen antes, son membros dun plan que casi como o plan do Oso Cavernario, que é a xente de Vilaxón, de onde vivo, o plan do Fajardo, hoxe en Cangas fixemos un despliegue importante, estou aquí hoxe mañán, e por as tardes 8:30, un membro do plan presenta un libro no salón de plenos deste Concello, que é unha compañera, unha prima, que a que odiaba de cativo, porque agora é unha boa rapaza, que se chama Un texto de Mazás, la represión franquista e historias reais como a vida misma de camaradas e compañeros que deron a súa vida por as primeiras ideas que non son que se está aquí debatindo, e me vexo obligado a los que teñan tempo, ganas, non sei se podes ir hoxe a presentación, pero cando menos se podes mercar o libro seguro que estaré obligado, porque se non o fago seguramente este Nadal non poderé ir a comer a súa casa, entonces teño que hacerlo antes de comenzar. En todo caso, eu non quero ser ambicioso porque se pongo aquí, vou a ser breve, pero sí que quero mostrar algunhas das cousas que, se eu ser un profesional do sector, si que me preocupei moi moito de falar todo o que pude con o sector durante este tempo que levo no Parlamento, intentando poñer encima da mesa as problemáticas reais que temos na pesca e na pesca e na apicultura. E cando dixen que eu quería falar dos riscos da apicultura que se plantexan para Galicia, é porque o Partido Popular non é que este acabando os traballadores do cerco porque non saben fazer outra cousa, nin que este reducindo os ingresos dos mariscadores e mariscadoras porque non sepa facer. É que o Partido Popular ten un objetivo, e o objetivo claro é mudar o modelo de producción das nosas rías e das nosas costas. E por eso temos que denunciarlo como algún dato que eu creo que temos que debatir e contrapoñer para que non nos digan que non sabe facer, e que teñen un objetivo. E o objetivo é que o modelo de producción das nosas costas e das nosas rías é alto. Para eso sobra unha parte do sector, sobran os mariñeiros, sobran os pescadores, sobran as mariscadoras que ocupan un espacio que o Partido Popular quere que este ocupado por multinacionales. Esa é a realidade. Non é casual que nos últimos tempos o señor Maneiro, director xeral de Pesca, teña ido apenas 6 meses a Xapón, a Noruega, a África, a Chile, co único objetivo de poñer en venta ao noso litoral as multinacionais de apicultura, poñelo en venta. E para poñer en venta o territorio ten que estar libre, e por eso, pola vía da falta de ingresos e da capacidade de generar ingresos, queren expulsar a nosa xente do mar. Por eso, aprobaron unha estrategia de agricultura para 10 anos, vai apenas ano e medio, e por eso teñen un borrador de lei de agricultura de Galicia que é un risco para o mantemento do noso modelo productivo nos sectores da pesca, da agricultura e do marisqueo, e por eso temos que decir algunhas cuestións. A realidade é que, como sabedes, as proteínas de orixe marino son unha parte importante da alimentación, porque cando falamos de pesca non falamos de especulación, non falamos de bens de operación, falamos de alimento. Por lo tanto, o alimento é un elemento fundamental que hay que defender como alimento para a xente e tamén como medio de vida. Logo da catástrofe de Fukushima, unha parte de Asia que consume muitísima cantidade de alimento procedente do mar, veo a necesidade de trasladar a producción intensiva da súa agricultura a outros lugares. E entre eses outros lugares veñen disposto o seu ollo en Galicia e na súa red. E nese sentido se está facendo moita actuación política impulsada por as redes multinacionais para ocupar ese espacio, con algúns riscos importantes. Despois voy a falar unha persoa que sabe moitísimo máis desto tamén e que ten datos moi importantes sobre o que está pasando. Non sei se vai falar deso, imagino que sí, pero hai cuestións moi importantes. Pero a realidade é, primeiro, que a propia Xunta de Galicia acaba de facer todo o posible para que a Unión Europea asuma competencias en materia de agricultura, por lo tanto, cedendo autogobernos, un objetivo de quitarse problemas de encima. Cando fagan o que quieran, van a decir que é culpa de Europa, entonces non se pode facer nada, como xa fixeron moitas veces. Como cando fan das costas, ou é culpa do Estado, ou é culpa de Europa, e eles, por lo tanto, se lavan nada. E na agricultura van a facer o mesmo. E na nova lei que o proxecto acaba de... Bueno, todavía non chegou ao Parlamento, pero está anunciado que se resiste, pero directamente todos xa o temos. Hai algún risco que para nós é importante, sobre todo tres aspectos. A primeira é como se van a ocupar os espacios. A
A lei, igual que a estrategia, dice que calquera lugar de Galicia, calquera lámina de agua de Galicia é sustentable desde unha explotación agrícola. Todo, 100% do litoral de nosa costa. E solamente dicen unha cuestión: se se trata de un espacio protegido ou ocupado por alguna outra actividade, solamente necesitará un informe sectorial da Consellería oportuna. Alguén se cree que os informes van a ser negativos se non se quere colocar nunha zona de especial protección, unha zona ocupada por mercadoras? Non. A realidade é outra. A realidade é que se está dando vía libre para que as multinacionais decidan en que lugares de Galicia se van a ocupar. Cando exista concorrencia, cando existan dúas posibilidades de ocupar o mismo espacio, imaginarios, unha organización de productores e unha multinacional, se vai a plantear, non aparece todavía personales, pero sí no que queren conseguir, e eu estou seguro que cando termine o Parlamento aparecerá escrito, que un dos modelos do otorgamento de explotación vai a ser a subasta. É decir, se alguén quere explotar na praia, no entorno, vai a ter que someterse a subasta. Aquel que máis dinheiro ten explotará ese entorno. Porque quere decir que van a concentración de capitales e aqueles que máis dinheiro e máis capacidade económica teñen a explotar, que non serán ni as cofradías, ni os organizacións de productores, ni os mesileros, non serán, en moitos casos, multinacionais. E iso, desde logo, un risco que nós non nos podemos permitir, ¿no? Porque a situación é a que, e así se hai casos donde que a excusa da investigación farmacéutica se vai a expulsar a percebeiros de entornos da Ría da Coruña que están utilizando para que explote unha empresa supuestamente farmacéutica que ao final non o vai a ser así. E como coa lei actual ten dificultades, están esperando a robar esta para que se pague. Outra das cuestións que se plantea e que a nos preocupa moito é que se pon entre as prioridades do modelo de agricultura para este país que a prioridade sea, entre outras, a produción de especies para non consumo humano. É dicir, que unha das prioridades é que a nosa agricultura produzca alimento para outros procesos de agricultura, o cual, sin ser alarmantes, pues ten un simbolismo bastante importante. Podemos acabar producindo en Galicia alimento para outras explotacións agrícolas ou aquelas que son históricas en Galicia, como Mexilón, que están sendo becadas por las iniciativas do Partido Popular para que se pueda vender en Galicia Mexilón chileno como se pueda galego, non pase nada e demais, acaban vendose abocados a producir Mexilón para alimentar camóns ou calquera outra especie que se produce en Galicia. E aí está a terceira pata que xa teñen encima da mesa e que é un dos elementos máis preocupantes da nova lei de agricultura, que é un capítulo que dice especies foráneas. Aposta por as especies foráneas, aquelas especies que non son propias das nosas costas, dos nosos mares e que se van a intentar implantar. E eles dicen que, claro, eso é un xeito da vida, eso é pola máis de Xapón e que esas cosas, non está. Eso é porque van a intentar traer outro tipo de especies que poden provocar moitísimos problemas ambientais de todo tipo no noso entorno, para que sexa o noso entorno que os explote cando non se pode explotar en Asia, ou en Noruega, ou en Chile. Esas son as realidades. E iso que significa? Pois que, igual que puxeron en venta o noso monte para unha multinacional que encheu este país de eucaliptos, van a poñer en venta o noso lámina de auga para que multinacionais podan facer así. É verdade que eu fago unha exposición moi tremendista porque eu quero alarmar de algo que nos ten preocupado. E outros dirán que non é así, pero os pasos son moi evidentes. Miremos os números de mariscadoras a principios deste ciclo e miremos ahora. Miles de postos de traballo perdidos. Miremos o número de desguaces que se fan cada ano da nosa pesca. Miremos, por lo tanto, como a xente cada vez é máis difícil vivir no mar e como pola vía dos feitos están expulsando a xente do mar porque teñen outro objetivo do noso mar. E esas son as cuestións que eu quería esbozar para que entre todos podamos falar e plantexar. E creo que non é ninguna barbaridade, non? Porque cales son os problemas do noso mercado de agricultura? Desde logo non son darle facilidades a que se fagan negociacións de intención nas costas, sino que son a contaminación, a mortalidade por parásitos, o tema das toxinas ou o tema do cultivismo. E ninguno deles está sendo atacado. Vou dar o último dato que para mí é sintomático. O orzamento da Consellería do Mar crece, certo, falo de nome, non sei se son 38 ou 40 millóns de euros con respecto ao ano pasado. Por qué? Porque non porque teñan máis interés en gastar dinheiro no mar, sino porque é unha das primeiros anos onde veñen as obras da Unión Europea e resulta que o que se vai a investir
en marisqueo e en pesca é a cuarta parte do que teñen destinado para a agricultura no seu estado. E iso é significativo. 4 veces máis axuda para proxectos de agricultura intensiva que para a liberación de espacios para o marisqueo, para a innovación nos buques pesqueiros e todo eso tendo en conta que en esa cuarta parte que hai para a pesca, a maioría é para desguaces de agua. Por tanto, a situación para nós é preocupante e certamente dramática. Cando non reciben e non dan solucións por tanto non é porque non queiren, é porque teñen outro objetivo. O objetivo é que cada vez hai menos xente no mar. E esas son as cuestións que, analizadas neste sentido, están encima da mesa. E, remate xa de verdade, que sempre falo máis do que dado, todo eso tamén ten que ver con un elemento de ver o mar como un elemento de estratégica fundamental. E o mar, a ocupación do mar é un elemento en políticas estratégicas fundamental. E quere que sexan as multinacionais que les controlen o mar como elemento fundamental da política mundial do futuro. Moitos dos conflictos que se están dando hoxe en África e no teñen que ver con eso, coa súa estrategia e coa ocupación de espacios moi importantes. E me gustaría que hoxe hubiese estado un ponente que non tivo caso, que está en América falando destas cousas, que ten unha presentación que interesa hacervos chegar de como a través da utilización de grandes industrias pesqueiras con megabuques ou con espacios de innovación se está ocupando o mar por as grandes multinacionais económicas por un elemento, ademais de económico, de xeoestrategia, de ocupar espacios para controlar o mundo. Por tanto, non é unha cousa calquera, é un risco real que temos na mesa e que esa é a nosa posición política esgotada para que entre todos falemos e podamos decir, olha, non está así, ou sí, o que pensamos, como vivimos nos nosos sectores estas cuestións, e eu xa non vos quero contar moito máis e daría paso a seguinte paso a Victorian e despois podemos falar todos un pequeno debate, por eso vos deixo que unhas persoas que máis sabe desto que Alfonso Alcaide, que é xerente do Consello Regional de Comisión de Área. Ben, presentamos con Alfonso Alcaide e represento o Consello Regulador da Comisión de Galicia. Eu non faría unha exposición, non faría unha exposición non dá unha exposición moi alá, moi elaborada e tan amplia como isto, senón que me va a centrar máis en un par de puntos nada máis, senón xa teríamos que estar bastante máis tempo aquí a charlar, non? Entón, cando me comentaron de vir, falaron de retos, de que problemas, de que solucións, de que alternativas podemos presentar e vamos, as que temos en riba da mesa como problemas, basicamente, vou empezar por un xa directamente, é o tema da calidad das aguas. En principio, bueno, pois se está empezando xa a facer algún tipo de unión, de vínculo entre o que é a calidad das aguas existentes en este momento nas rías e o retroceso productivo que se están dando nas rías tamén. É dicir, xa os niveis, os datos que aparecen na Consellería de Pesca en canto a capturas en aguas competencia da Consellería, se empeza a ver claramente un retroceso productivo e se empeza a vincular pois, coa calidad das aguas. E tamén se empeza a vincular con esa calidad das aguas digamos, a presencia máis intensa, máis extensa e digamos, máis prolongada do que son as mareas vermellas. É dicir, cada vez aparecen máis claramente as mareas vermellas son de un período máis largo, que aparecen con maior intensidade e que aparte se estenden, xa non eran nas bocas das rías, senón que se estenden xa a ocupar todas as rías e hasta o interior. Entón é un problema de calidad de aguas, parece ser, vinculado con este tema. Hai máis, e en ese sentido hai unha revista que edita a Unión Europea, editada por Asuntos Marítimos e Pesca, a Dirección Xeral de Asuntos Marítimos e Pesca, e neste número último fala de los mares unha nova frontera, non? E vou ler un parágrafo que ten aquí abaixo, dice, bueno, fai toda unha exposición na editorial, dice: las comunidades locales que invierten en plantas de tratamiento de aguas residuales domésticas obtendrán mejores precios para sus mariscos.
a mí parece ben que desde a Comisión Europea digan así, pero a primeira lectura que hai que facer é esa non é a lectura que se debe de escribir así. É dicir, as comunidades locales teñen que garantizar a calidad das aguas. Esa é a primeira, é unha obligación, non é unha cuestión optativa. E a segunda é que isto debido en, digamos, en pasiva, quere decir que os precios dos nosos peixes e mariscos están afectados por unha irresponsabilidade que ha de non manter as aguas en calidad. É dicir, temos un problema de precios, sabemos todos, que nos afecta a todos, os que están no sector primario do mar, nos afecta a todos, e iso ten un vínculo directo pois, coa calidad das aguas. Entón, aparte desto, de que afecta, digamos, en ese sentido, hai algo máis. E é que nos 79 había unha lei de calidad das aguas de protección de aguas de cultivos de moluscos e ahora non sei en que ano foi, pero foi, non, estamos no 2015, no 2019 me parece que é a directiva marco do agua. Ahora xa non existe agua protegida para os moluscos, senón que hai uns parámetros de calidad. Pero que sucede con eso? En estes parámetros de calidad podense, bueno, pues conseguir ou non conseguir, se levan os estados, como le pasa ao Estado español, que levan aos tribunales, pero ao final as cousas siguen como están, e en última instancia a cousa non mellora. Que sucede? Que, por exemplo, no tema de moluscos, eso supón, non é que vendamos xa a un precio inferior, supón un maior coste, porque eses produtos van a ter que pasar por un proceso que vai a ir en contra do, digamos, do valor que se quedaría en origen, vale? Que se vai a descontar do valor do origen, pero que hai máis, é que en esa mesma normativa, en vez de ir a raíz do problema e erradicar esa digamos, esa contaminación no medio, o que se fai é responsabilizar ao sector que produce e coloca eses moluscos no mercado, responsabilizado da súa inocuidade. É dicir, isto está empezando a ir ao revés, digamos de unha forma, é dicir, isto está empezando a ser que se come porque é o que comemos todos os días por los medios de comunicación, pero que empeza a ir ao revés, é dicir, ao sector produtor, o sector que produce o marisco, que hai que garantizar que as aguas limpas e non responsabilizado de que se alguén provoque esa contaminación sea o sector produtor o responsable de que o produto vaya inocuo hacia o consumidor. É un problema grave. Un segundo tema que vou a sacar así, porque, bueno, penso que vamos a andar apurado de tempo, entón vou a andar así a correr. Un segundo tema que vou a sacar é o tema do etiquetado. Ao mexillón e a todos os produtos do mar de Galicia afecta o etiquetado, porque, bueno, de las rías gallegas non se utiliza só o mexillón, é dicir, xovas, bueno, sardiñas, xovas, os outros produtos de Galicia chegan ao mercado sin nadie que se faga responsable desa acreditación, desa localización que ponen. Berberechos da ría de Noia, me río, por berberechos da ría de Noia, por exemplo, porque sei que unha das empresas principales de berberechos da ría de Noia está importando de Holanda. E dices, igual, pues vale, berberechos da ría de Noia. O tema do mexillón. O tema do mexillón é que chega a ser, digamos, doloroso, no sentido de que por moito esforzo que o Consello Regulador este a facer en levar adiante, digamos, un saneamento das mencións que fan referencia a origen, pois temos certas dificultades. As dificultades vienen tamén no que gestionaron os Estados membros en Bruselas con o tema este da política común de pesca. É dicir, inicialmente a Comisión Europea propuxo que os produtos do mar, incluídos a conserva, levaran o origen e a especie que ten cada produto, incluídos a conserva, vou repetir, e foron os Estados membros, a través das súas cuestións, etc., os que acabaron retirando ese apartado e simplemente dixeron as conservas e os produtos transformados, e concretamente o mexillón, que era por lo que estábamos traballando bastante a este nivel en Bruselas, pois resulta que quedamos relegados. É dicir, é un criterio voluntario por parte das empresas conserveiras
conserveiras ou importadoras, a mellor nin conservas, simplemente son operadores comerciales de terceros países aquí. Bueno, pois o que fixeron é que iso sea unha mención voluntaria. Pero que sucede? Sucede que ven o misión enlatado, chega aquí, estúchase e poñenlle de la ría gallega. Entón, bueno, pois nós, aparte de partirnos os huesos na loita diaria con Setena, pois, por sorte, temos sacado unha sentencia, temos sacado, demandamos unha empresa por utilizar as mencións de elaborado en Galicia, de la ría gallega, fabricado en Galicia, etc., e coa protección que teñen as denominacións de origen, pois, o xuez, con unha sentencia verdadeiramente bonita porque está ben redactada, porque está ben elaborada e porque está moi profundizada no tema xurídico, pois dixo esta empresa o que está facendo unha competencia desleal a aqueles produtores que están producindo e vendendo coa denominación de origen protegida Mexillón de Galicia, porque é a única que ten, digamos, a certificación, é a única que está, digamos, legalmente competente como para certificar que é o origen do mexillón, vale, en Galicia. Por lo tanto, ainda que a dinámica que estamos escoitando desde a administración e desde a Asociación de Fabricantes é contraria a este criterio judicial, alegando cuestións de carácter formal, a cuestión é que por riba do xuez non hai outra interpretación. Entonces, é certo que unha sentencia que neste momento está recorrida pola empresa, pues Javimar, que foi a empresa que se demandou e que saiu condenada. Pero hasta o momento en que haxa outra sentencia de rango superior que, digamos, que contradiga esta sentencia é a directriz da actuación da administración. Ten que ser. E nós, como non se nos fai caso neste sentido, porque temos menos potencia do que pode ser a Asociación de Fabricantes, entón resulta que e se o señor este da empresa Javimar retira o seu recurso, pois seguiríamos na mesma situación. É dicir, que esta é a única sentencia e que ten que ser directriz da actuación dos sistemas de inspección da administración de cara a gestionar as alegacións de origen, vale? Este é un problema grave, xa digo, para todos os sectores productivos da ría galega, non só do mexillón. Podemos falar máis desto se vos interesa entrar máis en cuestións máis concretas, pero, bueno, hai outro tema, como ves, estou saltando pom, non? Hai outro tema que é os multitróficos. Que é isto dos multitróficos? Bueno, pois a agricultura multitrófica é que nun mesmo espacio, nun mesmo establecimiento que chaman agora na nova lei de agricultura, que no borrador da nova lei, no mesmo establecimiento de agricultura, en este caso sería unha batea, por exemplo, un establecimiento de agricultura, bueno, pois no mesmo establecimiento ese de agricultura pódense, ou mellor dito, levanse adiante os cultivos de pois un peixe, que sería o cultivo principal, e como remedo do impacto ambiental que teña ese cultivo de peixes, poñenlle alrededor de absorción de biofiltro, poñenlle, por exemplo, moluscos, en este caso un mexillón. Isto é un problema. Isto é un problema que podríamos chegar a decir que este é un problema que pode chegar a ser sanitario para o consumo humano, se eso for así. É dicir, un problema de prestigio para o mexillón de Galicia e un problema grave para manter a estrutura de propiedade que existe actualmente no sector do mexillón. É dicir, se isto se leva adiante, estou pensando que produtores teñen capacidade de levar ese produto ao mercado, que produtores teñen conocimientos científicos, tecnológicos para reproducir un peixe. Facer o ciclo cerrado dun peixe é moi difícil. Reproducir o ciclo, é dicir, facer parir un reproductor, despois levar ese reproductor a engordar a batea, despois levar... E quen o leva ao mercado? Nos falta conocimiento científico para facelo, nos falta a capacidade comercial para levar adiante, pero que nos falta tamén o conocimiento científico para as dietas deses peixes. Que comen? Pois danlle piensos extrusionados de non sei que estilo, vale, pois
Eso queda fora do alcance dos vaqueiros actualmente. Sucede en este caso de que os vaqueiros van a estar dependentes de empresas, en este caso de corporacións transnacionales, que fan piensos, danche os alevís para engordar e ainda por riba teñen marca no mercado. Ti traballarás por unha multinacional desas e asignaránche, digamos, unha remuneración conforme a teu traballo, por decirlo de alguna forma, vale? Entón temos aí un pequeno problema. Vou a saltar este porque xa vamos directamente a enganchar este coa seguinte. E a seguinte cal é? A seguinte, bueno, pois xa anunciou Juan Fajardo un pouco aquí cal é o tema. O tema é que desde o ano 2011 o Consello da Xunta de Galicia ven aprobando, eu teño aquí referencias do Consello da Xunta de 4 de febreiro de 2010, desde marzo de 2011, 26 de maio de 2011, isto é o Goberno de Galicia, o Consello da Xunta. Isto non é unha consellería, nin é unha decisión do director xeral, isto é decisión do Consello da Xunta de Galicia. 28 de xullo de 2011, 2 de febreiro de 2012. Todo isto que estou pasando así por riba para non enredar, isto ven sendo cuestións nas que se aproban documentos de estrategia de como implantar a agricultura en Galicia. De bueno, implantar a agricultura en Galicia daquela maneira, porque a agricultura está implantada en Galicia se nos atemos o que vemos nas rías. É dicir, en este momento é a agricultura, pero perdeselle, digamos, a visión de que unha cousa é chamar a agricultura a todos en general cando o que queren dicir é piscicultura. Entón, se estamos falando de piscicultura, que se fala de piscicultura. Estes son documentos do que chaman a ESGA, a Estrategia Galega de Agricultura. E esa Estrategia Galega de Agricultura leva, digamos, como se for unha moneca desta rusa, leva dentro varios documentos máis, que son os plans de desenvolvemento acuícola. Hai plans de desenvolvemento acuícola. Eu só vou decir un detalle unha destas. Un detalle dunha destas decisións do Consello da Xunta é que os plans sectoriales de agricultura litoral, é dicir, os que se fan na franxa de terra, terán carácter de supramunicipales e están considerados como de orden, serán considerados como de interés público de primeiro orden. Que quere dicir isto, de interés público de primeiro orden e que sean supramunicipales? Si son supramunicipales, o que quere dicir é que isto xa non depende da autoridade municipal competente, é dicir, o Concello non ten que intervir. O Concello pode ter súa planificación urbanística aprobada, tal, pero se unha empresa presenta unha solicitud de establecimiento de agricultura en terra, vale, eso van a dar unha preferencia e que toma as decisións xa non vai a ser o Concello, senón que vai a ser a Xunta. Pero ademais, como é de interés público de primeiro orden, o que quere decir que ten detrás toda unha capacidade legal, porque se non ten, se intenta comprar terrenos ali e non ten terrenos, a Xunta vai expropiar terrenos para ele poñer ali a súa instalación. Quero dicir, ustedes están aquí, ten unha lei na beira do mar, chegou por aquí, miro que este é o sitio idóneo para cuantificar de facer unha planta de peixe, quero ali, presento o proxecto correspondiente e vos expropio o terreno que sea, vale? Quero dicir que, con isto quero dicir que están dando unha importancia grande, moi grande, á piscicultura intensiva no sentido de intensiva de producción e intensiva de capital. E o que temos actualmente, bueno, pues o que temos actualmente teremos que seguir pensando nos multitróficos, porque esta é unha das cuestións que aparecen claramente reflexadas tanto nos documentos de estrategia que se fala aquí, de estrategia de agricultura, como no borrador, no que será a nova lei de agricultura. E en este sentido, que estou dicindo, que estou pensando, que vai pasar aquí? Porque, vale, estes son todos cuestións que, bueno, pois antes, o decía Juan Fajardo, do que anda sobrevolando. Ben, eu simplemente vou a dar uns pequenos feitos, uns pequenos datos, non? Dice, no 2007, o Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente
plasmou un memorándum de entendimiento de carácter indefinido con Canadá. No 2011, a empresa Cuca Agricultura compra a española Pulmarex, é dicir, xa é unha empresa de agricultura, por certo, Canadá, e esta empresa concretamente de Cuca Agricultura é donde empezaron a facer as experimentacións en cultivos multitróficos, porque tiñan problemas medioambientales. Entón se inventaron o tema de que moluscos ao redor funcionaba ou podría funcionar, e esta é a empresa en cuestión, a que levou a cabo os multitróficos. Bueno, pois xa tomou posicións e comprou aquí unha empresa de producción de moluscos. Bueno, sobre este tema, Canadá, se queres teño aquí un recorte, vamos. É dicir, Canadá, este é unha transnacional, está posicionado en España coa idea de multitróficos. Outro feito, e isto é do 1 de xuño de 2014, o presidente da Xunta, Núñez Feijóo, vai a visita a Japón e dice: en el futuro, puntuó el presidente gallego, buena parte del pescado que consumamos vendrá de la agricultura, por lo que hay toda una posibilidad de experimentación conjunta que tenemos que intentar estrechar. Por ello, ha invitado a representantes e investigadores y al director del laboratorio a que acudan en octubre a Galicia a seguir intercambiando posibilidades. Es decir, esto é unha nota de prensa que procede da Consellería tamén. Os japoneses, ben dixo Juan Fajardo, que tienen un problema, consumen, son os primeiros consumidores do mundo de produtos do mar, de proteína marina, e teñen un problema coa radioactividade, vale? O problema ese da central nuclear. Entón están buscando, digamos, comprar e producir fora da vida. O terceiro era que, como decíamos nunha revista, en esta mesma revista que, bueno, os bateiros han de tela porque les enviamos a todos, na revista do Consello Regulador, que foi en agosto, Manero foi, o director xeral, daquela era secretario xeral, foi a Noruega a dar unhas charlas a unha feira de agricultura, e a nota de prensa que saca a Consellería ven dicindo que foron ali a explicar as grandes oportunidades de investimentos que ten Galicia para os inversores. O outro día, na Consemar aquí, hubo unha reunión da FAO, e dicen, Noruega manifestou a Tejerina é a ministra do ramo, de español, vamos, a ministra de Agricultura, Ganadería y Alimentación. Dice, Noruega manifestó a Tejerina su interés por realizar inversiones en materia de agricultura, proyectos que habrían fijado su visita en Galicia, su vista en Galicia. A mí ya no funcionará. Proyectos que habrían fijado su vista en Galicia. No es la primera vez que el país nórdico, experto en la cría de cautividades de salmón y de bacalao, traslada la intención de instalar plantas en la comunidad autónoma. De ese interés ya sabía el secretario general do Mar, Juan Manero. Lo conocía cuando Galicia participó en la feria de Trondheim y ha vuelto a tener noticias de Noruega que ha pedido más información. Es decir, interés por invertir en Galicia hay. Pequenas, grandes empresas, non o sei, pero Noruega funciona en grandes trus, non son 50.000 bateiros, non é 60 asociacións de bateiros, non é unha asociación de bateiros a que quería invertir a non sei onde, non, son grandes empresas de capital que van a facer investimentos industriales, por decir así. E como resultado deso, esto de fecha 5 de 11. Ya se empieza a notar el movimiento de nuevos proyectos de agricultura en Galicia. O secretario general do Mar afirma que la ampliación de la planta de Torcipar en Cervo o las aguas de salmón experimental en Lugo y alguno más que se encuentra en trámite administrativo. La inversión prevista para el 2016 será 24 millones de euros que se realizarán en 18 meses y 70 puestos de trabajo. Aquí están ya empezando, y me refiero a estos tres países concretamente, las empresas, las grandes corporaciones de estos tres países, los que están intentando vir, invertir, conocer y meterse en profundidades.
Nós, cando foi a primeira acción que o Consello da Xunta tuvo neste sentido de aprobar un plan de ordenación dos cultivos no medio mariño, é dicir, o que afecta a lámina de agua, en aquel momento xa dixemos que era necesario que ese plan tuvera presencia do sector do mar. En este caso, no noso caso, xente que conoce perfectamente como é o cultivo, que conoce perfectamente cales son os recunchos do mar e como funciona o mar en todos os sitios, é dicir, os bateeiros. Pero tamén, a través de incorporar en ese grupo de traballo para elaborar ese plan de ordenación de cultivos, o nomeamento de científicos propios ou de xente de centro de investigación que sepamos que teñen unha sensibilidade polo tema de como está en este momento a agricultura, porque somos unha agricultura, por decirlo así, de pequena escala tamén, unha agricultura moi, digamos, recorrida ao largo de toda a costa de Galicia e, digamos, que fai moitísima distribución de renta, que é, eu creo, moi importante. Eu, se despois queredes falamos de máis cousas ou preguntades ou o que sea, creo que as pinceladas van... Sí? Vale, non. Pois, moitas gracias a todos. Eu creo que isto que nos acaban de presentar é unha vez máis a plasmación de como as cousas que acaban caendo aquí se cocen con bastante participación en Europa. Eu teño aquí comigo a última reforma da política pesqueira común, que é de 28, publicada no Diario Oficial da Unión Europea de 28 de 12 de 2013, e este documento da política pesqueira común ten un artículo, que é o artículo 34, totalmente dedicado á agricultura. E dentro deste artículo, unha das cousas que dice é que os Estados membros establecerán un plan estratégico plurianual para o desenvolvemento das actividades agrícolas do seu territorio a máis tardar o 30 de xunio de 2020. Dentro deso está o plano estratégico da Comunidade Autónoma de Galicia, en siglas suecas, que estás falando aquí, penso que a nova lei da que falabas de Fajardo marcas tamén aí. E creo que, bueno, aquí no plano estratégico de Galicia dícese que a Estrategia Galega da Agricultura constituíse como un documento de articulación na organización que rexirá a planificación e xestión da actividade agrícola en Galicia cara ao horizonte de 2030. É dicir, que están traballando nunha estrategia para, bueno, pois, decidir a planificación do sector agrícola, do seu conxunto, con todos esos matices que falabas ao conto, eu creo que é ben falar deles, que empezar a diferenciar entre unha cousa e outra, non? Porque a eles, a comunidade, a goberno, tanto a Unión Europea como o goberno español como o de Galicia, vai que me dan confundir todo, para facer avanzar os intereses das grandes corporacións e das grandes empresas frente ao que é a agricultura de pequena escala, ou se falaremos dos outros sectores, sería o mesmo, non? Entón eu creo que é moi importante, agora vamos dedicarlle hasta, vamos un pouquinho de retraso, hasta as 6:15 ou así, o debate. Entonces tedes a palabra para preguntar, para aclarar, para o que queirades, non? E eu creo que despois, bueno, quería facer unha proposta tamén para continuamos traballando isto, porque podemos continuar traballando. Entón, quen se anima? Sí. Mira, era ben que fixemos unha cousa mal, que non nos presentamos todos e todas. Igual era ben que fixéramos primeiro unha ronda de presentacións, porque aquí estamos presentados os da mesa, pero o resto non, entón era bom. Que fale que se presente. Bueno, quen fale, bueno, despois facemos unha ronda. Sí. A ver, sí. Somos de cerca de Anova, Nova Terra, e quería decir que non considero que sea absolutamente negativo que veña a inversión, que veña a tecnología, independientemente das reglas que haya que tener. Un ejemplo, os noruegos levan en Liga máis de 15 anos encontrar unha planta en Luina de Rodavallo que aquí no nome da mar
se impoñan, as regras de xogo que se impoñan e tal. Porque a realidade é que non podemos ter as vías só dedicadas a Mexilón, temos que dar un paso máis alá, sea con medios propios, sea con iniciativa propia, sea con actividad externa, porque non podemos ter un monocultivo nas rías nada máis, sobre todo por sufrimentos que estamos a pasar, o tema das aguas contaminadas, por o que está pasando na ría de Pontevedra, hai unha denuncia da Comunidade Europea, o que está pasando na ría de Vigo, cada 2 por 3 hai que cerrar os porinos. Hai que dar un paso máis alá disso, non podemos quedar estancados aí, que bueno, quedamos co que hai e aquí nos quedamos. Outra cosa serán as reglas de xogo que hai que impoñer a estas multinacionales que aparezcan por aquí e a inversión e a participación que hai aí española. Hai unha regla de xogo tamén. Ahora, poño un ejemplo de estos IFAR no Noruega porque entraron esa planta en absoluto regular. Fixemos seguras a liquidación, unha de las participé bien, a través de unha empresa noruega de investigación, e hoxe é unha planta que está aí dando un traballo, ocupando eso iba a bocano a pegar. Era unha planta tercermundista onde se alimentaban os peixes vía caldeiro, chegaron eles, montaron robótica, montaron alimentación, montaron reclasificación do peixe, en fin, optimizaron aquello con criterios industriales, que é parte do rendimento que está na empresa de xogo. E se hai unha finalidade detrás, se está plantexando aquí, de acabar con oso, pois evidentemente diría que non. Que hai unha forma de millonar, hai xaponeses que están aí, con unha capacidade bestial, os noruegos tamén, os noruegos están en Chile como os maiores productores do mundo de rodaballo e de lenguaje, e por tanto considero que xa é outra cousa é esos intereses que pode haber aí detrás da nosa Santa Xunta de Galicia, do goberno español. Eso serán as fórmulas que hai de compartir, pero non cerrarse absolutamente aquí con o noso, ese é o meu criterio. Bueno, eu son vos, Xulio, son membro do Consello Regulador da Comisión de Galicia, son un dos directivos, Mateiro. Bueno, a miña exposición de motivos vai a ser o que pon a Xunta no seu anteproxecto de lei. Nun mundo para o que se prevé un incremento de 2.000 millóns de habitantes ata o ano 2050, empeza así, co cal vai a dar de comer, Galicia vai a dar de comer a eses miles de millóns facendo cría de peixe en agricultura. Pareceme ben. Igual Fajardo está de testigo, eu sou membro do Consello Regulador, o que a Xunta nos chama minoría, que ten razón, nunha pregunta do diputado do BNG, Dani Rodas, sobre o etiquetarse dos produtos do mar, Maneiro, pois fixo non a mar de ben, a primeira intervención leu o que lle mandaban, dixo que sí, cando Dani lle interpuso a segunda historia, dixolle textualmente, estás falando en nombre do Consello desa minoría. E ten razón, somos minoría. A pena é que nos temos todos dentro do Consello Regulador e apostemos por ese tema, por darlle prioridade ao galego ante o foráneo. Simplemente porque temos esa marca e temos esa calidade, ou así se vende, non? Eu, Alfonso, que aí conoce varios depuradores que dinchas e declara o que sale da miña depuradora é todo galego. O que sale, non o que sale é todo galego. E a Xunta non fai nada por decir, non, macho, sale algo de galego, sale algo de japónica e sale cocodrilos do Amazonas, non? Que non son todos galegos. Pois, nese tema, xa viña a decir un pouco que a Xunta está, eu tampouco estou en contra do monocultivo, do policultivo, ao contrario, posiblemente non sen eu que temos todas as toxinas do mundo e algunha máis, se a mí me ven a multinacional japonesa, irlandesa, checa, hasta no Chad, que é o tercer país exportador de misillón, cando non ten mar, a Comunidade Económica Europea, o Chad, que non ten mar. Pois, a mí non me importaría que chegaran e dixeran, mira, Julio, toma, tes 3 bateas, tes 1.500 metros de ría en alquiler, aí a tes, non?
a Lugo xa, vale, perfecto, toma para ti. Pero que eu penso que vai a ser como o tema do bisón. Nos anos 80 tiñamos as características perfectas co bisón. Hubo granjas de bisón para hasta na casa. Hasta na casa collían os bisóns pequeniños e ibas a facer a túa granxa porque aquilo iba a ser jao. Cantas quedan en Galicia, as granjas de bisón? Penso que ningún. Cantos anos leva Galicia producindo misillón? Produce ostra, produce vieira, produce zamburiña. En bateas intentouse de todo. Hubo en Aldán bateas de pulpo, hubo en Bueu, eu tuve bateas de ostra, de zamburiña de boanteira. Salva tuvo bateas en Bueu de peixe. Cantas quedan? Ningún. O misillón aquí dase ben. Monocultivo? Pois monocultivo. Que lle vamos a facer? Tamén a veces nun sitio onde non se pode dar outra cousa ou onde a cousa se dá ben, non se cambia. E ojalá cambiar. É o gran problema desta lei, acabo de mirar por aquí polo compañeiro, supoño que algún mariñeiro tamén o pensará. O problema desta lei é que vai nos enfrentar a lei contextualmente que Eulina, porque obligoume o presidente do Consello Regulador e Alfonso, obligoume a lela, cara de la lucia ninguna, obligoume, pois, e algún dato de sacas, di textualmente que as asociacións de armadores pasen a ser acuicultores, que os mariñeiros e as mariscadoras a pé pasen a ser acuicultores. Iso é simplemente un decir, mira que ben viven os bateiros, vos pode ser como os bateiros. Os bateiros non vivimos tan ben, eu polo menos na ría de Bueu, e ojalá me dixera na ría de Bueu, na ría de Pontevedra, nos polígonos de Bueu, como nunha xuntanza que tuvemos en Opemar, tamén son do Opemar, a única organización de produtores que hai en Galicia, son das minorías, que llevamos o proceso, así de raro. Cando nos chegou un abogado vindo a falar por unha empresa noruega que necesitaba tanto, e cada batea de Salmón daba 1 millón de euros ao ano, e puña 10 postos de traballo. Dixenlle, compañeiro, tes 3 en Bueu, tes 1.500, dame un 10%, dame un 10% dos 10 millóns, do millón dame un 10%, levas 3, e se fai falta unha vez ao mes vou xa dar de comer os peixes. Ora que non quero ser o do bisón, non quero ser o de core, que me va a dar o pito, va a cobrar polo pito, porque non mo dan, cóbrame o pito, cóbrame o pienso, cóbrame as medicinas co pito, cóbrame por quitarle a cresto o pito, cando se medio polo, e despois non me pagan o polo, e ese é o problema. Despois o polo van a decir, mira, fixete un polo, pois agora, macho, que fixeste demasiados polos, vai-te a costar máis o polo co pito, non? Pois eu non quero iso. Virgencita, que me quede como estou, defendamos o que está, e non estou en contra, cuidado, non estou en contra de que o mellor na ría pois podase facer pois experimentos sobre as mariscadoras que teñan que ir a depurar. Ten unha cousa boa, as bateas de reparqueo, tanto para mariscadoras como para bateiros, non? Bueno, en teoría está bastante ben, algunha cousa boa ten. Ahora non se pode facer unha lei solamente basada en temas económicos, que se ti consigues X cartos por esta concesión, dámocha. Si nos consigues, quitámocha, porque hai xente que lle vai a sacar máis rendimiento. As farmacias en toda España, en todo o Estado español, cada farmacéutico pode ter unha farmacia, un farmacéutico, un título, unha concesión. A min que me dera ter un título de farmacéutico, que me deran todas as farmacias, non chico máis do morrazo, iba a ter campos como area, vamos, iba a ser multimillonario. O que non mira esta lei é o tema social e socioeconómico que ten a acuicultura, o marisqueo e a pesca nun lugar como Galicia, non? Sobre todo como as Rías Baixas e as Rías Altas, como o litoral galego. Non contempla, e debía contemplar, porque a xente que vivimos
do mar e os traballos indirectos que damos son o motor, neste momento son o motor da economía do litoral galego. Entón, como non mira, estou completamente de desacordo, perdonad se me estendí moito, porque Alfonso podía facer alguna pregunta, pero non lle vou, porque xa sei a resposta. Perdón, eu creo que se trata deso, de que falemos todo o mundo, porque o que se trata é de debatir e de chegar a... A ver, sí, tú como te... Sí. Sí, tú e despois tú pedís a palabra tamén, verdad? Despois yo soy Berta Ramos de la asistencia técnica. Yo tengo nosotros tenemos una batalla de preengorde de Holandeira. Tuvimos una batalla de pulpo, y preengorde y engorde de pulpo. Y también tenía preengorde y engorde de almeja. En este momento solo tenemos la de Holandeira. Entonces, algo de experiencia no tengo mucho, pero algo sí tengo con respecto a otra gente que no tiene experiencia, ¿no? Y yo no sé, la concesión que nos dieron a nosotros simplemente es la lámina de agua, porque nosotros quisimos hacer en proyectos colectivos, hacer una especie de cultivo abajo en el fondo y la administración no nos dio permiso. Eso sería un cultivo multitrópico, viéndolo así, ¿no? Si va a escala, tú aprovecharías de lo que cae la de arriba, criando centollas, nécoras o lo que fuera abajo. Sería también otra forma de conseguir ese cultivo multitrópico que tanto... que tampoco estoy en desacuerdo, vamos a ver, me parece perfecto, es normal, la población está creciendo y necesitamos no alimentar todo eso que tú dices, Julio, pero sí que pero sí que va no solo nosotros, imagino que será todo el mundo que se va a tener que dedicar a esta historia, pero yo creo que en las rías y en muchos otros sitios hay muchos más recursos que nos están aprovechando, que se podrían aprovechar si hubiese estudios adecuados, porque debajo de Batea nosotros todo el mundo, bueno, por lo menos yo, levantando las cuerdas, viene el rizo que no se utiliza y que es pequeñito, pero que tiene gónadas, se podría haber aprovechado. Vienen los que le llamamos carayotes nosotros y que a lo mejor tienen otra salida comercial que sirve para piensos, cualquier historia, y todo eso no se está haciendo tampoco nada. O sea, se está promoviendo hacer cosas nuevas cuando a lo mejor nosotros tenemos en el mar ya cosas que no se explotan porque no le ve nadie la salida. Por ejemplo, el problema más gordo que tiene la del marisqueo a flote, la estrella del mar que está ocupando toda la ría y no se está aprovechando ese recurso que podría servir para otras cosas, que como las cofradías somos tan poquita cosa, que no tenemos tampoco tanto dinero para hacer este tipo de trabajo, de estudiar y toda esta historia, y no contamos porque la administración la administración tampoco contempla ayudar en ese sentido, o pienso que no hay ninguna ayuda en ese sentido para hacer ese estudio. Las universidades están viendo lo más importante de los recursos, lo siento Julio que decir, el millón es uno de los recursos importantes, sí que hay muchos estudios con referencia a eso, pero no sé con el cultivo de los caballos, porque es lo que está en boga, lo más importante. Entonces no se están aprovechando muchas historias, por ejemplo nosotros el mujer, que aquí el de hombre, el que está pegado a muy no, pero el que está en Pies, el que está en Mons, el que está en Lagos, yo lo tengo comido en salpicón y está riquísimo. En Portugal así. Perdón, non entre... Vamos a ordenar o debate. Que están explotando y que se podrían quitar y se podrían hacer cosas y que no necesitarían que se le diera pienso ni nada por el estilo para hacer algo, sin tener que estar quitando lo que hay, ¿no? Vamos a ordenar o debate, un por un chulo. Por eso no quiero. máis intervención. Aquí hay algo que le quiero reforzar a la compañera nuestra. Aquí se toman medidas ya, o si no, mañana será tarde. Es la falta de recursos económicos para poder sostener las playas. Si no tenemos recursos económicos, no podemos sostener nuestras playas. Aparte de eso, tenemos pérdidas de trabajo, gente que se queda en casa. ¿Por qué? Porque muchas veces el Estado prefiere mejor colaborarle a las empresas, a las multinacionales, y no hace nada por el microempresario ni por el autónomo bajo. Entonces, lo que tenemos que reforzar es esto, es buscar recursos, medidas, unidad, equidad y valorar, porque el trabajo en el mar es un trabajo muy sacrificado, es un trabajo muy duro. Aparte de eso, tenemos
la cantidad de enfermedades que hay compañeras que lo cogen, artrosis, hay infinidades. Si comienzo a explicar en este momento, anombrables, cistitis, es increíble. No hay ayudas que se pueda decir que a lo menos a estas personas o a nosotros que somos mariscadores se nos gratifique con algo más. Pero están gratificados los bancos, están gratificados las grandes nacionales, las grandes empresas. Si nos vamos al automóvil, están recibiendo por el plan PIB millones y millones de euros, y también es una parte que es muy explotada por motores. Pero bueno, si nosotros también somos motores humanos y también movemos la economía, porque nosotros movemos una economía muy importantemente, no únicamente en Galicia, sino en toda España. Entonces yo quiero que esto se haga extensivo, no únicamente que se haga en Galicia, vamos a hacerlo extensivo y nos tenemos que unificar, nos tenemos que organizar en colectivo y luchar por algo que es nuestro, que es el mar. Hay leyes, artículos y todo que a nosotros nos paran, porque el cultivo nos tiene a nosotros jodidos, los cultivadores nos tienen jodidos. Pero bueno, si hay una ley nueva y de ahí hasta acá para ellos, eso a nosotros nos beneficiamos. Ya no van a dejar de sacar tanto marisco en las playas, pero tenemos un problema encima, que no tenemos recursos económicos. La Junta no da recursos económicos, no ayuda, estamos totalmente desprotegidos y dejados. Gracias. Alguén máis? Espera, vamos facendo dúas tandas. Vamos a ver. Presente. Son Salva de la Torre, son Mateiro, co que di aquí un compañeiro de recursos económicos, non acabo de entender moi ben, porque eu entendo recursos económicos para crear unha actividade, sea unha playa ou outro que sea. Para outra cousa, foi o que nos levou a que a empresa que comercializa por demar hoxe en día este ocupando un posto en Galicia. Non é que os noruegos sean máis espabilados que nós, é que as piscifactorías en Galicia na década dos 80 que nas fixeron os promotores do ladrillo que recibiron a subvención da Comunidade Económica Europea, levaron os cartos e fixeron aí. E aí veio Noruega, as empresas de Noruega, e fixose con iso. E neste momento en Galicia sí hai sitio para novas experiencias, que diverta, hai un montón delas. Levamos con 20 anos con Instituto de Agricultura que o IGAFA, que está sacando técnicos para que lle limpien as piscinas a Foregar. Aí sí que esa xente pode crear plans novos de cultivo mellor, a meixa podese facer o cultivo inicial nunha batea e despois trasplantada a unha praia donde poida vivir a xente deso. Ese son sistemas de agricultura que sí poden compaginar uns cos outros, que é o que direu sobre todo co tema dos cartos. Os cartos darcheis, porque si non, os cartos está ben que chos dían para que un grupo se inicie nunha actividade industrial, pero despois a actividade ten que ser autónoma, non pode ser toda a vida suxeita a que se vean cartos. Bueno, de momento nada máis. Espera, que hai palabras pedidas. Vamos ordenar un pouquiño para que todo o mundo poda falar, logo damoslle a mesa e logo volvemos a abrir outro quenda. Xuxo. impacto no medio
serio no ecosistema que o que nada para ter unhas consecuencias. Entón, iso en mans de grandes empresas que non teñen un presuizo sobre a masificar o beneficio e a minimizar costes, pois, máis desas multinacionais, por suposto, o futuro pode ser tremendo, pode chegar ao caso do que estaba falando. Un cultivo muy propio, por exemplo, nunha planta por trabalho, como decía yo antes, Alfonso, esta empresa canadiense que estuvo a traballar con moluscos para filtrar o sea, a planta de traballo pode ter unha hatchery, pode ser solapar con unha hatchery, a hatchery pode ser enviar a mesa, e se a mesa pequena pode filtrar o baño que bota a planta de agricultura, pode ser un filtro biolóxico, pode axudar a minimizar o impacto. O mesmo ocurre nas depuradoras. Eu non leí un anteproxecto de lei, pero creo que algo hai que agora mesmo están dando permisos a depuradoras para que tamén poidan ser hatcheries ao mesmo tempo, o sea, sin libertad de comer. O sea, son cousas que deben utilizadas en un sentido. A Berta de utilizar varios cultivos que sean sostibles, que se solapen un co outro sin interferir, sin romper o equilibrio, pode ser beneficioso. Claro, sempre usado por os nosos agricultores, desenvolvado por os nosos agricultores, se hai unha empresa que quere meterse na agricultura aquí, pues tendrá que ter unhas condicións, habrá que ponerle uns parámetros para acceder á agricultura, conforme aquí se hai unha serie de agricultura, hai un sector marisquero, hai un sector de recursos específicos, un sector da pesca, que tamén debería ter prioridade sobre esa agricultura, e non as grandes multinacionais que veñan aquí e que van a subasta que está garantizado. Eso me parece unha aberración, pero que a agricultura sostible aplicada aos nosos produtores, o sea, é algo non é que sea necesario, é que é o futuro, pero sempre que sea sostible, sempre que sea en beneficio dos nosos productores. Bueno, vou apunto que posso preguntar por Roberto. Vou dar a palabra. Solo quería decir una frase que dijo mi anterior patrón mayor con respecto a lo de la financiación y las ayudas. A la anterior consellera, cuando ella le dijo, bueno, es que va a haber ayuda, no sé qué, digo, él no quiere ayudas. Él lo único que quiere es que los nuevos productos vamos a hacer justo. Entonces, no necesita ayudas. Y eso es lo que tenemos que conseguir, que se consiga un precio justo por el producto que se vende. Y ya está. Que no hay más. Es más, yo no creo en las ayudas de la financiación. Yo creo que cada sector se tiene que defender de alguna forma, intentar defender lo suyo. Bueno, a ver, vamos a dar paso ahora a unha intervención por parte da mesa. Eu antes de darlle a palabra a Juan e a Alfonso quería facer unha pequena observación con unhas cousas que se puxeron encima da mesa con relación a alimentar o mundo. Eu estou bastante cansada, desde fai moitos anos xa, de oírlle as administracións, e sobre todo a administración europea, que temos que aproveitar as oportunidades do mercado internacional para os produtos alimentarios. Normalmente, eu hasta agora levo tratado moito máis que a administración agraria, por tanto, falábamos de produtos alimentarios da agricultura, pero o mar tamén xenera produtos alimentarios, tamén xenera alimentación. E a min pensar no planteamento de que nós, Europa, o mundo desenvolvido, imos alimentar o mundo, ponme os pelos do punto. Porque as persoas que viven nos países do sur, nos países desenvolvidos, teñen o mesmo dereito que a nós a
a explotar os seus recursos, a desenvolver a súa pesca e a alimentar as súas poblacións. É máis, a garantía real de que non pasen fame é que se escribe nese preámbulo desa lei. Pareceme impresentable e pareceme que temos que cuestionalo moi duramente. Nós non temos que alimentar o mundo, nós temos que aspirar a que se nos permita alimentarnos a nós mesmos, porque tamén habría que empezar a debatir e a pensar que están comendo os nenos e nenas hoxe nos comedores públicos nas nosas escolas. De onde ven o peixe que están comendo? Que están dando para comer? Que se está dando nos hospitales públicos de comer aos enfermos? Que se está poñendo nos nosos mercados? Entón eu creo que nós non podemos partir de facerlle o caldo gordo a quen está gobernando ahora mismo, co que pretende é precisamente que 4 multinacionales alimenten o mundo. E o que decía antes Fajardo, que abandonemos o mar, porque ahora mismo estáse discutindo sobre unha cousa que eufemísticamente lle chaman a economía azul e sobre outra cousa que lle chaman gobernanza internacional dos océanos, que o que se pretende é ni máis ni menos que deixar o camiño libre para 4 multinacionales, para que se fagan co peixe, para que poñan os criadeiros, para que exploten recursos mineiros en alta mar, para que poñan eólicos en alta mar. En definitiva, que se vai ser a nosa fosa, se lle permitimos, porque calquer cousa que sigan facendo no mar vai traer problemas e vai acabar coa vida que hai no mar. Entón, eu creo que ese é un tema que me parece que temos que ter moi en consideración. Tampouco comparto contigo, Pepe, o que planteas das multinacionais. As multinacionais non veñen aquí para facernos a nós, nin para darnos de comer a nós. As multinacionais veñen aquí para explotarnos, igual que van a África e que van a outro. Mañá falaremos un pouco dos acordos cos países terceiros. Entón, eu creo que eles teñen moi claro. A ministra de Noruega estuvo hai pouco nunha comparecencia na Comisión de Pesca do Parlamento Europeo e ten moi claro que as empresas noruegas saben moito e son as que hai que dar para adiante porque van a salvarnos, non? Entón, eu quería facer estas pequeniñas matizacións porque é o que vivo todos os días con respecto a estas dúas cuestións. E, o que queiramos. Ya que non estamos en contra da agricultura per se de todos os seus tipos, ni tampouco os cultivos. O tema é que baixo ese vestimenta a Popular e a Xunta pretende outra cosa. E eu demostro unha cuestión que plantexa ali, que é a reducción das trabas administrativas para a instalación e as trabas medioambientales, e que se trate o conxunto 100% do territorio galego como posible para colocar calquera cousa. Quero dicir, o que estamos en a mesa é un panel suficientemente amplio para que calquera multinacional ocupe os espacios que quera, incluso, como he dicho aquí, expropiando non só a propietarios de terra, sino a propietarios de explotacións actuales. E, por tanto, é sustitución de unhas persoas que agora explotan o mar por unha multinacional. Ese é o risco que non tenemos. Claro que as organizacións de productores agora que teñan posibilidade de explorar novos recursos, sempre con especies autóctonas e demais, eso non podemos estar máis que de acordo. O problema é que o que se plantexa é outra cousa, o que se plantexa é a sustitución, e é ese modelo de enriquecimento por usurpación. As multinacionais, como se dice, usurpando de baixo, usurpamos ao sector do mar, que agora vive do mar, o seu recurso para que o multinacional se nutra dele. E ese é o perigo que nos vemos, que se permita calquera cousa en calquera lugar de Galicia sin moito control. E, sobre todo, coa limitación dos requerimentos medioambientais, porque unha das cuestións fundamentais cando se fala de os informes sectoriais, o que hai detrás é unha limitación dos requerimentos medioambientais, e un tema que ten que ver con, sobre todo, a sanidade deses temas. E cando se fala de multitróficos, claro que estou de acordo con outras que se plantearon aquí que parecen interesantes e outras moitas que hai, pero eles falan solamente de multitrófico cara a unha cuestión: peixe carnívoro, alimentación de peixe carnívoro e depuración dos excedentes de peixe carnívoro. Creemos nós que plantear que a agricultura teña que ser só pensar en un tipo de especies é un error. Esa é a realidade que nos vemos. Hai fugas de especies, hai ocupación do medio natural desas fugas, hai un montón dese tipo de cuestiones. Nós estaríamos de acordo en que ese modelo, de forma non intensiva, sino de outro tipo de forma, os productores se poden explotar en algún sitio e a partir de aí desenvolver outro modelo. Pero o problema é que queren erradicar un modelo para explotar outro, e outro é a acumulación de capital. E
e despois que non hai unha sectorización, porque non todos os lugares de Galicia son susceptibles de ter calquer tipo de instalación. Creo que plantease esa estrategia. Calquer lugar de Galicia é susceptible de ter calquer tipo de instalación, incluso os lugares protegidos. Por esa norma, os parques nacionais son susceptibles de ter máis protección. Eso é o que acaban de escribir na norma. Hai cuestións que non temos que son tremendamente perigosas. E despois hai o tema de como se está expulsando a xente. E é que é verdade que non son de acordo a subsidiar aos productores, aos ofertas, non se pode facer eso, pero sí que hai situación de excepción. Eu creo que ahora mismo, por exemplo, non estou unha situación de excepción. Unha situación de excepción donde a renda media dos mariscadores o ano pasado foi peor que a risca. A risca. Esa renta de social para que xa non ten ninguna posibilidade. Pode ser que a renda media do ano pasado non tease 366 euros en toda a Galicia. É unha barbaridade. Iso é insostible. Hai que vulgarlo. E eu creo que unha das cuestións que pode plantear o arrojamento é que non é para que se mantiña no tempo, pero sí nesta situación de excepción, porque os mariscadores non poden ter recursos por cuestións alleas a eles, como pode ser a contaminación ou outras cuestións, que nese momento, igual que antes había unha cosa que era ser o mal tempo, pues hai unha especie de recurso que disponible a acceder a eso, e non a situación de agora que é imposible acceder a los empregos, por como se pagan as alículas, por os prazos, por cantidades. Non que eso se son solución para sempre, pero en situación de excepción hai que tomar medidas excepcionais. E agora que hai un curso orçamentario de eso, por 300 millóns de euros, eu creo que se podría adaptar esa cuestión, con ánimo que desaparezca, porque o objetivo é un sector profesional, con rendas suficientes, que por tanto non teña que depender deste tipo de cosas, porque o subsidio significa a dependencia tamén política, que o que fai a consellería, porque todo o sector sempre, non? Eu teño asistido a como desde esta consellería se extorsiona sectores, se extorsiona. Si sigues na rúa non tes máquina de hielo ou construcción de hielo, si sigues na rúa non tes asistencia técnica, e iso non se pode resistir. A extorsión como mecanismo de acción política de unha consellería de é inaceptable. Pero bueno, un pouco así as cousas que puxen encima da mesa. Eu tamén botaría máis tempo. Eu dicen que estaba pinchando de un tema a outro cando os puxen, e evidentemente todo é necesario matizar, todo, e profundizar en maior detalle. Pero evidentemente a piscicultura en este momento está igual que estaba nos anos 50 e a cría de polvos, é dicir, todo impacto, todo aquele impulso que nos anos 50 foi a produción gandeira é o que está sucedendo ahora na piscicultura. Non será mala porque axudará a facer unha corte de alimentación ao mercado, certo, pero de aí a que teñamos capacidade nós de decirlle a esas grandes corporacións multinacionales cales van a ser as reglas, me parece que nos vai ser moi duro, vale? É dicir, simplemente unha pincelada de como é o sistema. O sistema non remunera adecuadamente, a ver, unha serie de xente que está na produción, está no orixen da elaboración dos produtos, vale? O seguinte da cadena os transforma, os comercializa, e o terceiro, digamos, que é o que está cerca do consumidor, é o que ellos vende. Daquel precio, en calquer produto, canto leva o do origen? A parte máis pequena, a parte de subsistencia, nada máis. É dicir, a medida que te vas avanzando de cara ao mercado, que estás máis cerca do consumidor, que o tes capturado por lealtad, por marca, por monopolio, por lo que sea, tener máis capacidade para ir para atrás e ir cercenando. Nós non vamos a ser capaces, e a prova está en estas normas que están salindo, non vamos a ser capaces de establecer normas as grandes corporacións internacionales que veñen. No, a piscicultura non é mala, no, desde o meu punto non é mala, no. Os cultivos multitróficos son malos. A ver, volvemos outra vez a falar de policultivos ou cultivos multitróficos tal como están na bibliografía. Eu non son biólogo, pero tal como está na bibliografía, e naceu de Canadá a través de un biólogo que era escocés que se marchou para Canadá e que se chama Chopin, ou Chopin, bueno, como se pronuncia, Chopin se escribe, vale? Pois a solución do multitrófico foi porque eles cultivaban peixes e tiñan un problema de contaminación. Entón diciron, e que solución? Moluscos alrededor, vale, perfecto. Multitrófico é cando nun mismo sistema de cultivo metes a un carnívoro, que ao cabo de dicir el, despois metes outro que, digamos, poida aproveitar. A ver, multitrófico, vamos, somos primarios de todo, vale? E entón vamos a
podemos comer lechugas, pero tamén queremos diversidade de alimentación e comemos tamén animales. Entón, pois as lechugas tamén llegamos a comer as cebras, pero en vez de nós comer a cebra, decimoslle, vamos a cultivar leóns. A cebra come a lechuga e a cebra botamos o león e comemos o león. Vale, en ese salto hai unha pérdida inmensa de recursos naturales, unha pérdida inmensa de enerxía natural. E iso é o problema que teñen os multitróficos cando a especie principal é carnívora, que son de outro salto trófico, na cadena trófica de outro salto, é dicir, peixe carnívoro, que é o que ten precio no mercado. Despois dese ven os moluscos que comen erva, e despois veñen as algas, que é o que, como está diseñado, que son os que comen, digamos, a parte líquida das defecacións que hai nesa cadena. Perfecto. A min, aí me salta un pouco, me chirría un pouco o tema. En canto aos noruegos e toda esta historia, Chile é o segundo produtor mundial de salmón. Perfecto. As terceiras noruegas son empresas de enclave, van ali, colocan e ali deixan o que non poden retirar, ali deixan o traballo necesario. Cantos chilenos terán acceso ao consumo de salmón? Mentras haixa mercados como Estados Unidos que o paguen máis caro, non o deixo ali, e que molego os Estados Unidos como pagan máis. Ali deixo simplemente o traballo, a man de obra. E a tecnoloxía, a investigación, todo o tema de aquí, por exemplo, en Galicia, temos un potencial en investigación para a agricultura. Mire, temos un potencial de investigación en agricultura, certo, e temos unhas universidades que están moi ben dotadas. Levamos moitísimos anos producindo conocimiento. Podemos soportar conocimiento tamén. Eso foi o que lle custou a vida cando era, no seu momento, o señor Alfonso Paz Andrade, a vida de ser consejero delegado. Ele dixo, no, Galicia non pode ser utilizada para o cultivo de peixes. Galicia pode ser unha potencia mundial en agricultura simplemente con producir conocimiento. Pero eu non estou en contra da piscicultura, para nada. Outra cousa, o tema do monocultivo é un tema puramente económico, se non se matiza, puramente económico. Unha batea é un ecosistema con unha biodiversidade inmensa. Eu non son biólogo, vou a repetir, pero leo así cousas, non? Entón, que cultivo? Cultivo para o mercado. E o que non cultivo para o mercado, pero existe, eso non se controla, non se valora. É dicir, temos que aprender a valorar tamén, non só esas cuestións, sino tamén o aspecto socioeconómico, o que decía antes, é dicir, o arrastre que ten este momento o mar en Galicia, o arrastre de actividades económicas e socioeconómicas, o empleo que genera en terra, e todo este tipo de actividades que generan en terra, as actividades do mar, é moi importante.